O do PP nunca te pode sorprender, hai que chegar ao poder sexa como sexa. Un pouco fastidiado, traicionado. Hoxe Lugo debate a súa moción de censura. Saímos á rúa a ver que pensan os veciños. Porque non estou de acordo, me parece unha estafa democrática o que vai suceder previsiblemente hoxe. Legal, non hai que obxetar neso. Ahora, lexítimo e inmoral, obviamente para min tamén. Que non estamos a favor do transfugismo. Decían que había un clamor popular, eu nunca vi un clamor popular por ningún sitio. O do PP nunca te pode sorprender porque, a ver, hai que chegar ao poder sexa como sexa. Pero a transfuga estuvo cambiando de opinión, que non iba a votar nunca por unha moción de censura, que non sei que, e ao final algo habrá que che den para isto, porque a cara bonita non creo. Creo que ahora van caer millóns, sabes, así de repente para amañar todo o que nos amañou hasta ahora, e claro, a memoria é frágil. Y la han comprado, sencillamente. Ahí tenemos la historia, que se ve perfectamente que siempre que han llegado a esta situación han sido comprando algo. Galicia, por desgracia, ha tenido un remanente muy importante. Ya la propia fundación del partido AP, pues PP, el fundador, ¿quién es? Un antidemócrata, un franquista. Unha moción de censura correcta, pero neste caso, tal e como se fixo, non. Coa esperanza de que dentro dun ano consigamos revertir. Elena Candia fai o que pode por chegar ao poder, xa o demostrou na Diputación cando foi o caso de Martínez, creo que se chamaba. Neste caso, toco o Concello de Lugo. Un pouco fastidiado, un pouco traicionado, porque non me parecen formas de chegar ao poder. Xa se verán moitos proxectos que a Xunta de Galicia, por ser de un partido distinto, ata agora, desgracia, era o Concello de Lugo, pois le ha paralizado Lugo en moitas circunstancias. E ti, que opinas? Déixalo en comentarios.